Bueno, moi bo día a todos e a todas. Hoxe acompáñame nesta mesa Rocío Valle, que é a coordinadora de Cruz Vermella en Santiago, e a miña dereita, José Luis Barreiro, que é o presidente de Cruz Vermella tamén aquí na nosa cidade. Bueno, para nós hoxe é un placer presentar este programa que vimos a presentar, e que non é outro que Semus Compostela. Hai unhas semanas falamos un pouquiño desto e non concretamos moito porque estaban riba da mesa os orzamentos con motivo de aprobalos no Concello. Temos orzamentos aprobados, temos financiación para este programa e eu saúdo que este Concello, en colaboración, por suposto, ca Cruz Vermella, pois teña ben levar a cabo este programa. Nos xa daquelas falábamos de un programa piloto, falamos de programa piloto porque é a primeira vez que o imos ter no Concello. Hai noutros concellos de outras cidades que xa leva en funcionamento desde 2006, e na nosa comunidade autónoma, no único lugar onde se leva a cabo o Semus é en Coruña. Entonces, insisto, para nós hoxe é un día de parabéns, porque creo que vai ser unha cousa moi importante para a nosa cidade, e aquí estamos para explicar un pouco o funcionamento e como se vai desarrollar para as nosas veciñas e os nosos veciños. Como xa digo, o Semus Compostela é un novo servicio municipal de urxencias sociais. Vámonos poñer en marcha, repito, ca Cruz Vermella e, por suposto, coa financiación de a Deputación da Coruña. Isto tamén é importante dicilo, porque a Deputación da Coruña intervén na financiación deste programa. Trátase de un servicio que vai ofrecer dun xeito inmediato unha atención especializada a aquelas persoas que de forma imprevista se atopen nunha situación de vulnerabilidade social. Sabemos que as urxencias que podemos sufrir todos na cidade e as nosas veciñas e os nosos veciños non teñen horarios e, por tanto, desde o Concello queremos ter resposta a esas situacións que se poidan presentar tamén cando os servicios sociais municipais pois non estén operativos. Neste sentido, eu teño que decir, aunque logo explicaránno máis polo miúdo, que estará disponible os 365 días do ano, que entre semana o horario será de 12 da noite a 8 da mañá e de 3 da tarde ás 12 da noite, é dicir, nesas horas que precisamente os servicios municipais non están en funcionamento. 24 horas fines de semana. E a eso iba a decir. Isto ao longo da semana. Sábados, domingos e festivos serán 24 horas disponible este servicio de Semus Compostela. Este servicio municipal de urxencia vai estar operativo a partir de hoxe, mércores, día 5 de maio, e entre as actividades que está previsto que realice o Semus, compre destacar a activación en urxencias sociais nas que é necesaria unha intervención rápida, unha intervención no mesmo intre en que se produce, e no lugar no que se produce. Estou pensando en caídas de persoas maiores, ou estou pensando en damnificados porque se produce un incendio na casa ou un derrumbe. Estou pensando tamén en menores en situación de risco. Pero, ademais destas respostas a estas urxencias sociais que se producen a veces inesperadamente, con este servicio queremos reforzar tamén, e isto quero sinalar, o noso traballo coas persoas en fogar. Imos ampliar a súa atención nas rutas de rúa, que se realizarán varias veces por semana. Xa isto se ven facendo estas últimas semanas, aínda que non tiñamos este programa en marcha. Vaise mellorar, por suposto, a coordinación, porque todo isto é imposible, sería imposible facelo sin a coordinación dos servicios municipais sociais. Elas serán unha pata fundamental para que este servizo teña éxito. Insisto, para nós é un placer, quero saludar a todas as persoas, a Cruz Vermella,
a Deputación da Coruña, a Servizos Sociais, como non, de que cheguemos a poñer isto en marcha. Recordo que a segunda unidade, só hai unha que funciona na Coruña, e que é a segunda unidade que empeza a funcionar na nosa comunidade. E, bueno, espero que este programa piloto, entre comillas, que lle chamamos así cando empezamos a falar del, pois teña, bueno, moita vida no noso concello. E, sin máis, non sei quen quere empezar. Sí, por favor, José Luis. Buenos días. En primer lugar, quiero dar las gracias al Concello de Santiago por confiar en nosotros para la puesta en marcha de este proyecto. La vocación de Cruz Vermella es estar al lado de las personas que más lo necesitan, y con el SEMOS Compostela estamos dando un importante paso adelante en este objetivo. Una de nuestras señas de identidad es la participación en proyectos de emergencia, es lo más conocido, y desde hace décadas, y en el plano social, también en proyectos con personas en riesgo de vulnerabilidad. Por eso este proyecto es importante para Cruz Vermella de Santiago, porque aúne estos dos tipos de intervención y al mismo tiempo amplía la respuesta que puede dar una entidad como la nuestra. Para ponerlo en marcha, pues vamos a contar con 3 profesionales que forman equipo con 10 voluntarios y voluntarias. Y también es importante para nosotros el ponerlo en marcha en esta semana, porque se celebra el Día Mundial de la Cruz Roja en esta semana. Aunque lo importante es que la ciudadanía de Santiago puede contar desde hoy con un nuevo servicio. Ojalá que no lo necesite, pero si en caso de hacerlo, estaremos encantados de poder ayudarles. Muchas gracias. Rocío. Bueno, pois procedo a explicar un pouquiño máis polo miúdo o funcionamento que vai ter este o Servizo Municipal de Urxencias Sociais SEMOS Compostela. É un servizo que atende, como explicou Mila, as urxencias sociais que se producen cando os servizos sociais non están dispoñibles, que realizará a súa intervención no lugar onde se produce a emerxencia, buscando a resolución máis axeitada a cada caso, segundo proceda, e que dá esta atención nun tempo de resposta moi breve. É dicir, unha resposta especializada para atender esas situacións que de forma imprevista poden expoñer a unha persoa a unha situación de risco e require unha atención urxente. Entón, a poboación destinataria é a poboación xeral. Todos poderíamos ter en algún momento que recurrir a un servizo, xala que non, pero as urxencias se producen polas causas máis diversas. Entón, toda a poboación podería ser beneficiaria deste proxecto en algún momento. Que tipo de situacións imos a atender que se pode andar? Pois o que comentaba Mila de atención a persoas maiores, a caídas que non son de carácter sanitario e que requieren unha movilización, mulleres vítimas de violencia, menores que están en situación de risco, persoas sen fogar, persoas que se ven nunha situación de rúa sobrevinda, persoas que sufren violencia familiar, damnificados por incendios e derrubas, problemas sociosanitarios. É dicir, hai unha cantidade de situacións que se poderían dar que se cadra, pois hai moitas que non están nin catalogadas porque, bueno, na vida acontecen cousas pois as que hai que buscar respostas de xeito inmediato, non? A disponibilidade para atender urxencias vai ser fora do horario de servizos sociais, como xa explicou Mila, da medianoite e do da mañá. Despois entrarían os servizos sociais e, posteriormente, cando finalizan o seu turno, entraríamos nos de novo a dar esta disponibilidade para atender de novo de 3 da tarde a 12 da noite, a medianoite, e despois, fins de semana festivo, estaríamos disponibles 24 horas. Como se pode activar este servizo? O máis importante que ten que saber a cidadanía é que ante calquera situación de emerxencia ou de urxencia ten que chamar as vías habituais para poñer isto en coñecemento das autoridades, que serían o 112, que é o teléfono único de emerxencias a nivel de Europa,
ou a policía local, neste caso. Eles son os coñecedores dos distintos recursos que pode precisar unha emerxencia e son os responsables de activalos, é dicir, van ser estes organismos que nos activen a nos no caso de que sexa necesario que interveñamos. Entón, insisto na idea de que calquera situación de urxencia que se detecte ou que se padeza, que a cidadanía o poña en coñecemento a través do 112 ou da policía local. Unha vez que nos recibimos un aviso por unha urxencia social, nos mobilizamos ao lugar onde é necesario que interveñamos no menor tempo posible. Unha vez alá, intervimos, nos coordinamos cos distintos servizos que están intervindo nesa situación, derivamos os recursos pertinentes en función da necesidade que teña cada caso e facemos un exercicio tamén de conter a situación, de mediación, de dar asistencia psicosocial. Esas respostas que precisa a cidadanía para resolver esta situación moitas veces teñen que ver con cubrir necesidades básicas e inmediatas, non? Pois persoas que se quedan, unha familia que precisa unha cobertura de aloxamento porque ten menores e non poden permanecer na rúa, cobertura de alimentos, cobertura de algún outro tipo de necesidades. O segundo tipo de intervención as rutas de atención a persoas en situación de rúa. O que non se ve non existe. Por iso para nós e tamén para o Concello é moi importante a asistencia ás persoas que están en vulnerabilidade, que durmen, que pernoctan na rúa, e saber quen son, saber cantas persoas hai, cal é a súa situación. Estas rutas son o primeiro elo da intervención que se fai cas persoas sen fogar. Xa ben sexa a través dos nosos proxectos, dos servizos sociais e do resto de entidades que interveñen con este colectivo. Entón, cando estamos en rúa, o que facemos é entregar produtos de primeira necesidade, roupa de abrigo, alimentos, bebidas quentes, informar sobre os recursos da cidade para que saiban onde ir o día seguinte, iniciar a intervención coas persoas para saber un pouco cal é a situación e empezar a deseñar ese itinerario para a búsqueda de saídas á súa situación e facilitar esta información aos servizos sociais con quen estamos en permanente coordinación. A maiores destas rúas e unha importante novidade que supón a posta en marcha deste servizo é o dispositivo de atención a persoas sen fogar durante eventos de climatoloxía adversa. Actívase co obxectivo de reducir os riscos para a saúde das persoas sen fogar a causa das inclemencias do clima. Entón, temos uns criterios para activalo, cando as temperaturas son inferiores a 4 graus, cando os ventos son superiores a 80 km por hora, cando hai choivas torrenciais ou cando pode haber outro tipo de eventos vencellados tanto a frío como ao calor e que estimemos que é necesario que interveñamos pois con este obxectivo de reducir os riscos para a saúde das persoas que están en situación de rúa. O SEMUS é un proxecto que articula unha resposta especializada para atender urxencias sociais porque as situacións de vulnerabilidade non entenden de horarios. En definitiva, o que nos importa e o obxectivo deste proxecto é coidar as persoas, ofrecerlles unha resposta e un apoio cando máis o precisan. Moi ben. Si tedes algunha pregunta que facer sobre o tema? Non sei se tedes, para que nos falamos unha idea, datos sobre o volumen de actuacións que fixedes na Coruña, porque entendo que era funcionando algún tempo máis o servizo. Desde 2006. E teredes esos datos agora. Agora mesmo non temos os datos da intervención da Coruña, pero se os precisas o que podemos facer é que collemos o teu contacto e facilitamos os despois. Para así ver un pouco... Claro que sí se pode decir que en Coruña está a resultar ser un éxito porque desde o 2006 funcionando estamos en 2021 e un servizo que nunca se prescindiu del dende o Concello. Por lo tanto, eso é moi importante. E o que é moi importante do que dixemos hoxe aquí, do que dixo o Rocío hoxe aquí, é dar esas pautas de como se activa este servicio. Isto é moi importante, porque senón a xente podese perder chamando a diferentes teléfonos. Vou a buscar el teléfono de Cruz Roja, non. E como dixo o Rocío, este servizo vais a activar chamando o 112, que non é ni máis ni menos
que o servicio de emerxencia, e tamén chamando o número da policía local. Vale? Desde aí, eles toman conta da situación que se está a producir nese intre e eles son os que activan o SEMUS Compostela poñéndose en contacto pois, con estes profesionais dos que falábamos e que van a estar pendientes de esas actuacións. Isto é moi importante. Algo máis? Non? Bueno, pois nada, moitas gracias a todos e a todas. Ojalá, efectivamente, que teñamos que intervir moi poucas veces, pero o importante deste tema é que o Concello de Santiago neste momento conta con este servicio de emerxencia social que para calquera cousa das que comentamos aquí podemos facer uso de. Vale? Xa que me acaba de acordar. Mira, te vou preguntar. Digo, quería preguntar que, claro, leva funcionando en 2006 na Coruña, entón, agora en Santiago non se puxo en marcha polo tema da situación da pandemia, non? Que empeorou un pouco as condicións moi veces da xente, que xa era un proxecto que se tiña pensado de antes. Bueno, todo influiu un pouco nesto, influiu o tema da pandemia, influiu que, bueno, cando chega o tempo dos orzamentos, desde Servicios Sociais intentamos facer todo o máximo posible con todos os cartos posibles. Éramos coñecedores deste servizo, constábanos que no Concello da Coruña estaba bueno, pois funcionando moi ben e entón esta era a oportunidade, xa digo, con esa axuda que nos veu da Deputación da Coruña polo tema precisamente das axudas sociales que proporcionaron os concellos, eso sí, polo tema do COVID-19, pois vimos que esta era a nosa oportunidade para facelo. Foi un acelerador, digamos, non? Sí, pero era algo que tiñemos na cabeza. Que o primeiro ano, pois, non lo podemos plantexar por un tema orzamentario, tristemente, pero poderoso dinero, como es, poderoso caballeros don dinero. Entonces aquí ou hai orzamento ou non podemos facer cousas, pero por eso digo que estamos moi contentas desde Servicios Sociais. Desde logo, bueno, imos a apoiar isto todo o que poidamos. O tema da coordinación é fundamental, pero é algo que sin SEMUS, con SEMUS e sin SEMUS, vimos facendo os que estiveron aquí fai anos e eu desde que estou, é unha coordinación estreita, un diálogo fluido, permanente, e vai seguir sendo así. Estas rutas de rúa das que falábamos, que xa decías que antes, que xa se prestaba o servicio, non? Sí. Que nos unía? As rutas facías Cruz Vermella, facían 2 rutas semanais, isto incrementase, agora vaise facer 3 rutas semanais, luns, mércores e venres, e a novidade que hai nestas rutas tamén dende hai uns meses é que, aparte do persoal de Cruz Vermella que sale nestas rutas, temos unha traballadora social única e exclusivamente para súa dedicación ás persoas en fogar, as persoas que viven na rúa, que pernoctan na rúa, e que é partícipe destas rutas e sale cos profesionais de Cruz Vermella todos estes días. Vale? Moitas gracias a todos e a todas. Vale. Gracias.